Benvidos e benvidas a un novo episodio. Hoxe estamos aquí no Centro de Emprendemento de Outes e imos falar de xestión, de negocio, de como entender mellor o que pasa dentro das nosas empresas. Moitas veces, cando falamos de finanzas, pensamos en números, contabilidade, papeleo, pero detrás desos números hai moito máis. Hai decisións, planificación e hai unha historia de como medra o noso proxecto. Así que se tes unha empresa, se traballas por conta propia ou se simplemente che gustan as finanzas, quédate porque este podcast é para ti. Hoxe acompáñanos Sujin Cham, ela é controller e ademais de explicarnos ben o que significa eso de ser controller e a que se dedica, pois darános múltiples consellos como cando é recomendable pasar a unha SL ou como controlar os nosos costes da nosa empresa. Así que, benvida, Suy. Moitas gracias. Gracias pola invitación. Creo que hoxe nos vas enseñar moitas cousas, así que vamos a intentar estar atentos. Eu a primeira, vale? Intentarémolo. Pois contanos un pouquiño da túa trayectoria, como chegaches ao mundo do control financeiro e a ser controller. Pois, mira, un pouco cousas do destino. Eu estudei Administración de Empresas en Venezuela e vime para aquí a hacer un máster en Economía Sectorial, donde me dio a oportunidade de facer as prácticas nunha importante conserveira aquí, en Galicia. O traballo, pois nada, eu tiña necesidade de traballar e de poñerme a dar o mellor de mí a nivel profesional e empecé controlando tempos, controlando produción e pouquiño a pouco fun crecendo e chegando ao tema de control de costes, control de gestión, medrando dentro de esta empresa. Entonces, digamos que foi un pouco o destino que me foi levando e liando e, obviamente, o vou facer tamén vai facendo que vayas medrando dentro do que é o análisis e o mundo das finanzas e chegar a ser un controller de costes ou un controller de gestión. Claro, pero xa desde un inicio os teus primeiros pasos eran enfocados en este camiño, ainda que non sabías todo o que había detrás, non? Pero empezaches xa con esa control, como decías, de tempos. Sí. De feito, creo que a min foime enganchando o resultado de ver ese análisis de números. Es decir, cando ti tes o teu primer jefe... algo adictivo. Claro, sí, ten o seu gancho, porque acórdome aquella vez que lle dixen ao meu jefe, e díxome, tesme que dar un informe. Eu preparei un informe e dime, como deu o rendimiento? Eu, como deu o rendimiento? Pois sí, mira, si o rendimiento vai por encima de tanto, ou de tanto, está ben. Si vai por debaixo de tanto, non está ben. E se non está ben, temos que saber por qué. Entonces a min despertoume ese espírito analítico que me fixo que sempre que eu mirara un número, tiña que saber o porqué que había detrás e tirar dese fío. Entonces esa é unha das claves, creo que que me engancharon no traballo. Sí, e crees que eso é o que fai que sea tan importante conocer esos os números dentro dunha empresa? É dicir, o que diste de eso, de darte cuenta de, do rendimiento, de toda a información que nos aportan, vamos. Claro, porque un dato permíteche tomar unha decisión, pero non é solamente ese número, sino todo o que hai por detrás soportando ese número. Con toda a trayectoria xa que levas, non só nesa conserveira, ao largo dos anos todos que levas nesta parte de costes, de tempos, de finanzas, todos os números que nos rodean no día a día, sobre todo na parte empresarial, hai algún erro frecuente que vayas detectando que se comparte en diferentes empresas ou algo que digas, é un error bastante común isto? Mira, eu falaría de 2 errores. O primeiro é o simple feito de non pararte a analizar eses números ou eses datos. Moitas empresas vamos, facturando, pasándolle os datos á gestoría, ou tes un programa de contabilidade, pero que moitas empresas che din, non lle saco todo a información que cando me venderon o programa me dixeron que podía sacar, nunca saquei un informe, nunca mirei, como que o ritmo de vida das empresas fai que ti tires para adiante e non te pares a sacarlle a sustancia, a información que che pode dar un programa. Claro. Non? Entonces, esa é unha das principales claves que ves que é moi común. Sí, algo certo que a maioría, supoño que están apagando fuegos, como se suele decir, no día a día, e van, e ao final sí que traballan ben, e a empresa parece que vai ben, ou vai ben, efectivamente, pero tampouco o sabes, non? Porque sin esa información que diste que nos traducen os números, igual vas un pouquiño a ciegas. Ainda que tes moito traballo, pero non se sabe. E ora indo un pouco máis hacia o teu perfil, a ese perfil do controller, que fai un controller nunha empresa exactamente?
Mira, un controller debe ser unha persona que permite, que dá esa sustento de información e de datos para a toma de decisións da dirección da empresa. Es decir, cando a directiva quere poñer un objetivo, sí, vamos a crecer un 15%, vamos a crecer un 10%. Non é solamente poñer ese número e ya. O controller ten que respaldar de onde sale todo ese 10%, ou como vamos a conseguir ese 10%, porque ao final o controller é esa persona que tirou do fío do dato e que pode dar base a cada decisión que se toma porque conoce todo o que hai detrás. A trayectoria, tanto no aspecto productivo como de todo. En todas as áreas de empresa, claro. Entonces, para entenderlo un poquinho mellor, en que se diferencia dun gestor financiero, por ejemplo? Mira, un gestor financiero es unha persona que es ajena a tu empresa. Tú le das tus datos y él tramita todos esos datos que tú le das, pero non conoce tu empresa desde dentro. Claro. Entonces, o controller está dentro da empresa, entende a filosofía da empresa, o sistema que leva, porque cada empresa é un mundo. Sí. É verdad que podemos decir que todas as empresas, incluso un autónomo, pode ter unos departamentos básicos, non? Todos temos recursos humanos, contabilidade, marketing, ventas, sí, por exemplo, aínda que seas ti mismo, pero un controller conoce a esencia da empresa, a filosofía, o sistema, o proceso de traballo da empresa e pode defender moito mellor os números que, claro, un asesor ou un gestor financiero é alguén externo que simplemente pois procesa, dache o balance e diche isto está ben, isto está ben, pero non sabe, non conoce todo o trasfondo. Igual mira eses 4 indicadores, pero non sabe o porqué ou posibilidades de por qué se está dando estes indicadores ou incluso propostas de mellora que se ti o vives de dentro como controller, pois igual sí que che salen esas ideas ou ese... Entonces, bueno, pareceme que sí que hai bastante diferencia e creo que é moi útil para a empresa pois esa figura do incluso controller. Eu digo que, porque cando eu falo con asesores ou con gestores, venche un pouco como a competencia e digo yo non, eu non veño a competir, eu veño a complementar. Efectivamente. Si faz o teu traballo, se ti me faz hoxe preguntas de temas fiscales, eu diríache, esa non é a miña área. A miña área é conectar coas empresas para saber o trasfondo dos seus datos e darlle luz a planificación e o control de cada empresa. Perfecto. E ora, pois, para entrar un poquinho neses consellos que falamos de darlle así a empresas, autónomos e demais, cando crees que é recomendable que un autónomo pase a ter unha SL, a facer unha sociedade limitada? Mira, aí justamente quen che pode dar o número clave sí que é o teu asesor. Non hai un número, quero decir, clave. Eu diría que hai 2 motivos para pasar de autónomo a SL. Unha é cando ti queres crecer de certa forma, que queres facer unha inversión, e esa inversión incurre nun risco que pode comprometer o teu patrimonio. Recorda que cando ti eres autónomo, ti respondes con todo o teu ás decisións da túa empresa. Claro. Entonces, se eu vou traballando como autónomo e vou facendo as miñas cousas e o que levo conmigo é a miña maleta de traballo, o meu coche, teño pouco riesgo. Pero cando eu quero contratar unha persona, invertir nunha furgoneta, comprar un local ou unha nave e invertir, diste, vale, eu vou responder con todo o meu patrimonio personal ante o risco de que esta decisión pois non me sala ben polos diferentes motivos que podan ocurrir. Entón, diste, pois igual é o momento de facer un SL que esa empresa responda, eu non comprometo o meu patrimonio personal. E xa non digo dunha forma egoísta. Se tes unha familia, uns fillos, un tal, pois xa non pos en risco esas cousas. En cuerpo e alma no teu negocio, pois entendo que hai que poñer un límite para que tampouco eso poñer en rasgo a tua familia. Tal cual. E despois a nivel de ganancia, sí que hai un tema de impuestos onde ti, pois a nivel autónomo, pasas, según os tramos que hai, a pagar un maior porcentaje de impostos que ganando lo mismo siendo una SL ten impuestos menores. Claro. Entonces, hai que buscar cal é ese punto de beneficio, no de facturación, que tamén é moi importante, bruto. Claro, de beneficio de empresa. Entonces, sí, vale.
para ti tomar a decisión de ser unha SL. Que erros tes detectado de cando se fai ao mellor moi pronto esa transición hacia a sociedade limitada ou moi tarde? Viviches algún caso así? Mira, moi pronto o que pode ocurrir é que tomes unha decisión máis arriscada do normal, sabes? O sea, estás tomando un riesgo que mellor non fai falta. A min gústame que as decisiones se tomen sobre unhas bases seguras, ir paso a paso, e a veces, que pasa? Cando emprendemos, entranos así un fervor, cando as cosas empezan a ver resultado, diste, mima, podo chegar ao cielo. Vale, podemos chegar ao cielo, pero vamos paso a paso. Sí, controlado. Entonces, controlado, claro, controlado. Entonces, cando ti dis, nada, vou comprar o avión que vou chegar ao cielo, vou chegar lá, diste, cuidado, que o mellor non despegas. O sea, claro. non apresurarse en ese... En ese aspecto, sí. E de facelo moi tarde, pois nada, que has perdido cartos pagando impuestos que non tiñas que pagar. Bueno, que tamén é importante ver ter en conta eso. Bueno, ahora falándose un poquinho máis da parte de formación, é certo que falas con moitos empresarios e a maioría dinche que os números non son o seu, que as finanzas non é o deles. E ti agora pois lanzache unha liña de formación precisamente pois para quitarlles o medo que lle teñen ás finanzas. E como xorde esa idea? Mira, falas con grandes empresarios, sabes? Que é verdad que os números non son o seu, que se enfocan moitísimo nas ventas, na produción, fan cosas de sí, de moitísima calidade, son grandes profesionales, e cando lle falas dos números das empresas como tema tabú. Como que se ve esa parte vulnerable que eles non queren, obviamente, demostrar. Entonces, despois dinche como que esas son cosas do gestor, esas son cosas da contabilidade, e digo yo, claro, pero é que ti tes que tomar decisións. En base a esos datos que chos dean e chos preparen a unha cousa, pero ti tes que decidir en base a eles, entendelos, claro. Exactamente, entendelos e decidilo. Entonces eu dixen, entregando informes, sabes, cando dices, sí, prepárame ti o informe, explícame. Entonces eu séntome, explícolle pois punto de equilibrio, facturación mínima, onde está o beneficio, cales son eses indicadores que lle poden permitir moverse e tomar mellores decisións, e a veces sentías incluso que os abrumaba de información, non? Entón, dime, todo o que me estás contando é moi interesante, pero eu xa non sei por onde seguir. Claro. Entonces, diste, acórdame, por exemplo, outro exemplo, alguén que lle dixe, mira, pídelle ao teu gestor o estado de pérdidas e ganancias e vamos a mirar si eso se coincide co que ti me estás contando da túa empresa. E díxome, eso como se te pide? Eu podolle pedir eso? E dixenlle, sí. Vaime cobrar máis por pedirlle non, claro, entonces eu dixenlle, eu redacto o correo e ti reenvía. Eu boto a culpa a min. Entonces foi cando dixen, vale, pois igual temos que buscar unha forma totalmente práctica de hacer que eses empresarios que toman decisións teñan unha base de conocimiento totalmente adoptada a súa empresa. Quero decir, non nos vamos poñer agora a facer un FP, nin un máster, nin volver á universidade, nin sentarnos detrás de todo isto. Simplemente, dunha forma totalmente práctica e aplicada á túa empresa, coñecer eses datos que acaban enganchando, prometo. Sí, algo teñen, porque senón sí. Se chega a pasión do que falas desto é vese. Entonces non só é pois, saber desos datos, senón entendelos, non? Esa comprensión desa información. Que diferencia o teu curso pois, de outras formacións pois, de finanzas ou de contabilidade? Mira, eu enfatizo que os cursos que fago hasta ahora non descarto que nun futuro cambie, pero son en vivo, online e de grupos reducidos, tamén poden ser presenciales, porque quero que cada empresario traballe cos seus datos, cos seus números, que sea súa empresa, claro, e que sea real. Claro. Exactamente. Eu podo poñer aquí un exemplo dunha fábrica de camisetas. E ti tes unha fábrica de coches, entonces todo o que eu estou explicando está moi bonito, pero ti non eres capaz de leválo ao teu caso ou á túa experiencia. Entonces, eu o que busco é que cada minuto que pasemos xuntos ti estés aprendendo e aplicando para a túa empresa. Non temos tempo que perder. Claro. Entonces, que xa de cada clase ou que de cada momento de aprendizaje ti salgas con aplicación xa directa. Entonces, cal dirías que a túa misión nesta nova etapa? Mira, eu sentiríame satisfeita se os empresarios
deixan de sentir esa reacción cando queren falar co seu asesor ou co seu gestor e que se sintan máis seguros en esa área. Así como son tan seguras no seu produto ou nas súas ventas, que tamén sepan defender esa parte tan importante súa. Parece moi interesante iso que dis, porque é certo que ao final a maioría dos empresarios son moi profesionales no seu campo e ese medo que provocan as finanzas, números e demás, e é unha pena porque estou segura de que o vivirían moito máis, bueno, pareceme moi positivo todo o que diste, pois de que o sintan eles e que o entendan e podan tomar as decisións tamén en base a eses números. Bueno, ahora entrando nun tema que casi diría que é un clásico, o ano de que máis se traballa ás veces non é o que máis ganas. Pero por que se pode dar esa situación? Mira, ás veces as mesmas prisas, ese mismo día a día, vai facendo que de repente te chame un cliente importante e te diga, mira, podemos traballar, eu podo che dar este traballo que é moi importante, vai che dar moito volumen, e ti vas poder facturarnos, pagamos moi ben, pagamos en punto, e dixi, mima, esta é a miña oportunidade de oro para facturar o doble. E dis que sí, a cegas porque tes unha infraestructura que está un pouco floja, sabes que tes eses momentos, tes picos de traballo, pero tamén tes eses momentos de baixón e diste, con isto eu teño unha estabilidade e sigo mantendo eses clientes e convértese o mellor nun cliente principal, o moi importante, un par de clientes, quero che dicir. Entonces, volcaste, pois a traballar, non calculas, non fas números. Tes moita carga de traballo, entón enfocaste en eso, en sacar traballo. Claro. E cando te das conta, dixi, claro, eu vou facturar aquí, vou pasar a facturar o doble, facturaba 100.000, vou facturar 200.000, pero non te das conta de todo o que te ha costado crecer eses 200.000. E ao mellor eses clientes que che dan, sí, un doble de facturación, un volumen de traballo, o mellor lo velo como unha estabilidade de flujo de caja, sabes? Pero non che deixa un margen como que che deixaban eses clientes máis pequenos. Entonces, incluso a veces, como non te paras a ver o que tes que invertir ou o que te costa, ou o margen que che deixa ese cliente, incluso a veces hasta perdes. Claro, que igual che demanda incluso máis recursos ou tes máis costes indirectos que a veces non relacionas tanto ca produción, pero sí ven en consecuencia dese crecimiento de traballo. Exacto. Non entendo que vai por aí. Como pode unha empresa anticipar unha situación así? Analizar estas situacións nas que tes moita carga de traballo, pero necesitas saber se realmente está sendo productiva, eficiente. Que cousiñas pode mirar para detectalo? Mira, eu penso que é clave facer un seguimiento mensual da empresa. Sabes, hai empresas que hasta que chega o punto en que necesitan ser auditadas, e para ser auditadas hai que facturar máis de 6 millones, sí, non se paran a analizar sus datos, a analizar sus números, van facendo inventarios anuales para entregarlle a gestoría dunha forma máis ou menos tirando para adiante. Genérica. Exactamente. E non la juzgo, porque é verdad que hasta que non te ves obligado, o mellor non ves a necesidade. Pero se ti dis, pois mira, teño un objetivo, quero conseguilo, vou organizarme para isto e vexo que medios necesito para lograrlo, sabes? Podes adiantarte a ver ese tipo de cosas. E tamén sempre comprobar que o que ti faz, o presupuesto que lle presentas ao teu cliente, frente á facturación final ou que realmente fixestes, que recolles todo o que te, sabes, hai moitas empresas que pensan que teñen recollido todo o seu personal no coste da mano de obra e deixanse cosas por fora, ou empresas que non toman en conta todos os costes variables, claro, que teñen, ou que cambian os costes fijos, e entonces a hora de repartilo entre o volumen de traballo que teñen en todo o ano, deixanse cosas por fora. Entonces eu penso que ese análisis de déixame ver se todos os meus costes estou nos metendo nas no que estou facturando para garantizar, é clave. E cando queres crecer hai que buscar eses puntos, chamase economía de escala, non? Donde ti podes invertir, medrar, alcanzas o equilibrio. Canto quero medrar outra vez? Pois outra vez busco o punto de equilibrio. Eses puntos hai que conocerlos para non crecer o tolo, facturar moito e levarche un disgusto. Claro que, a ver, entonces suiu que nos ves dicindo é que é importante facer ese seguimiento mensualmente, porque igual cando revises ao ano, ao acabar o ano, sae tarde pois, para tomar decisións, para volver a retomar ese camiño hacia os teus objetivos e a claro, bueno, que te has marcado.
ti imagínate que facer un plan da tua empresa, un presupuesto da tua empresa, onde te marcas tus objetivos e os pasos que vas ir dando mes a mes, e os pasos que queres alcanzar mes a mes, é como cando ti pos o GPS do coche, sabes? Cando ti te desvías, cada vez que ti ves, máis ou menos sabes o camino, cada vez que ti te desvías, o GPS mandache a recalcular a ruta. Entonces, se ti vas revisando ese GPS de presupuestos ou de objetivos que te pos no ano, pero que é mellor revisar mes a mes, porque cando antes te deas conta dun fallo que tes, antes podes recalcular e mellorar, non? Por eso eu son unha fiel defensora de facer presupuestos e revisarlos mensualmente, pero tamén reconozo que é de formación profesional. Hai algúns indicadores que podan axudar aos empresarios a ver se o problema é de costes, de precio ou de eficiencia, ou ver esas desviacións, quero decir? Mira, eu insisto, cada empresa é única, sí? O primeiro que hai que facer é conocer bien os costes da tua empresa, os costes fijos que tes, sí? E o volumen de ventas que tes. Entonces, medimos cantidad con cantidad. Vale. Unha vez que sabemos os costes fijos que tenemos, que son eses costes que sempre tes todos os meses independientemente do que vendas, vale, sumámoslle a cada produción o coste variable. O coste variable é ese coste que vai intrínseco ao produto que vendes. Si tú tienes unha tenda de camisetas, esa camiseta que vendes ten un coste, ese coste é variable, non? Entón, ese coste tamén é importante telo en conta de forma real e ver que está todo recollido ali. Que o estás tendo en conta, vamos. Exactamente, que o estás tendo en conta. Para poder marcar o teu margen, ti non podes decir que o problema é de precios se ti te comparas ca tenda do lado, ca empresa do lado, con unha empresa similar, porque a súa estructura é totalmente diferente. Claro, mellor os costes variables poden ser parecidos, porque o material pode ser similar e demás, pero é certo que os costes fijos... Claro, ou a estrutura que tes, ou a forma que ten esa empresa de traballar para calcular os costes, os proveedores co que traballa, o volumen que compra de materia prima para tal. Entonces, a nivel de precios, obviamente, sempre temos que intentar ser competitivos e saber que nos movemos dentro do mercado, pero non podemos fijar os precios sin ter en conta os costes. Sin ter en conta todos os nosos costes, porque a veces é mellor non vender, porque non vas vender perdendo, que deixar de ganar. Entón, o mellor está sindo ou o cliente equivocado ou necesitas recalcular os teus costes para alcanzar o objetivo que queres. Entón, sería, primeiro, comprobar os costes, tanto fijos como variables. O seguinte sería, revisar esos precios, e o seguinte paso xa sería, a eficiencia, non? Claro, porque ti tens que garantizarte un volumen para cubrir eses gastos fijos e entrar en un precio competitivo. Entonces, ahora centrándonos no que presupuestos de traballos, de produtos e demais, para dar esos precios, que debe incluir un bo presupuesto? Un bo presupuesto debe incluir 4 cosas fundamentales. A primeira, os costes fijos que temos, vale? Eses costes variables que van asociados directamente ao produto ou servicio que vendemos. Recoller ben o coste da mano de obra. Isto é importantísimo, porque hai moitas empresas que calculan solamente o coste hora do traballador que vai facer ese traballo. Pero se mañán tes outro traballador que ten outro coste porque ten un tipo de contratación distinta, ou deixan de lado, por exemplo, que, aquí poderíamos entrar nun debate, incluir incluso a man de obra que non é directa, así o personal de oficina, comercial, non sei que, hai empresas que recollen ese coste de mano de obra dentro de ese coste hora, por exemplo. Entón, é importante ter en conta unha media, e incluso as empresas máis previsivas teñen en conta posibles problemas que podas ter co coste hora. Por exemplo, baixas laborales, ausencias, despidos ou finiquitos que a empresa lle costan cartos e que poden prevertelas e que ten que asumilas. Entonces, cando calculas un coste hora de mano de obra, se eres unha empresa bien previsiva, incluso é conveniente que teñas en conta ese margen. Entonces, esos son os elementos que sí ou sí debe ter un... E por último, o máis importante, o beneficio.
Sabes, temos o coste fijo, o coste variable, o coste da man de obra e ese margen de beneficio que queremos ter. Non sería vendelo a precio de coste, non tería exactamente, sentido. Non, para eso facemos unha NG, non estaríamos aquí falando para vos empresarios. Exactamente. Algún erro así común que vexas cando te podes analizar presupostos con empresas, ao margen do que decías de non ter en conta o precio da man de obra tamén, esas desviacións ou incluso man de obra externa, algunha outra cousa que detectaras? Mira, sí, pararse a mirar que se recollen ben todos os costes. Hai muchos chaman de costes hormiga ou gastos hormiga. Hai pequeños costes mensuales que teñen as empresas e ao que non lle das importancia porque son pequenos. Parece que non é nada. Sí, non é nada. A subscripción á revista de non sei que me cuesta 5 euros o mes. A subscripción, pois agora moitas empresas pois de ChatGPT de 20 e pico de euros o mes. Así, hai pequenas suscripciones que parecen que non son nada, e cando sumas ti o ano, suman. moita pasta, Al final, suma. todo suma, ainda que sea pequeniño. Sí. Hoxe en día, donde os márgenes están tan ajustados, vamos tan ao límite para ser competitivos, un 5% de diferencia marcache diferencia entre ganar ou perder. Totalmente. Entendo que o presuposto non acaba a súa función nesa parte previa a facer o traballo. Entendo que unha vez que se fai o traballo é importante tamén revisar esos presupostos para ver que se ajustaran ao precio, que realmente tuveche ese beneficio. Tal cual. Un presupuesto é un mapa. Ti fas o teu mapa da ruta que ti queres seguir ou do objetivo que queres alcanzar. Pero se non lle fas un seguimiento para ver que levas ben esa ruta, o exemplo que poñemos un pouco antes, sigue sindo perde o tempo. E incluso claro. pode ser que o fixeras todo ben, pero houve cambios, eu que sei, no mercado ou en calquera modificación posterior que ao final fai que ese presuposto realmente non salira como debería haber salido, non? Exactamente. E despois, vendo xa un poquinho máis alá, a medio plazo, como se planifica un negocio a 2-3 anos? Mira, eu penso que planificar un negocio é como cando unha persona se pon o reto deportivo de querer facer unha maratón. É dicir, ti, imagínate que tires unha empresa que ti queres pois crecer, crear unha nova nave, incluir 3 máquinas novas, e iso vaiche facer que ti dentro de pois 3 anos estés facturando o doble. Sí, obviamente vas a ter o triple de empleados e vas ter que facer unha inversión en maquinaria. Eso que decíamos ao principio, non o fagas o tolo. Ti planea canto me costa facer a nave, pois vou facer cos beneficios que vou ter de este ano, vounos dedicar, vounos invertir pois en facer a nave, vou comprar a máquina, vou entrenar o personal, cando esta máquina este funcionando, os beneficios que me dé esta máquina vanme servir para comprar a outra. E a outra, quero decir, obviamente, todos os empresarios debemos ter unha visión, un objetivo a largo plazo. E dese objetivo a largo plazo nos vamos marcando nos objetivos máis pequenos e imos alcanzándolo e ímolo subindo paso a paso de forma ordenada, tanto na planificación como nos costes, nos números, e cando algo se nos tuerce polo camino, como llevamos facendo ese seguimiento mensual, recalculamos rutas e reajustamos e seguimos. Entonces entendo que esta visión así a medio largo plazo é como a inversa, é dicir, ti pos o foco onde queres estar dentro de 2-3 anos ou o plazo que sea e vas desmontando hacia atrás os sitios que tens que ir cumplindo nese camiño, non? Para chegar aí. Exactamente, porque isto é como todo, o sea, ti dis, antes poñía exemplo, non? Dentro dun ano quero facer unha maratón. Vale, alguna vez fixiste deporte? Non. Pois entonces vamos paso a paso. Si ti te propós e non te pos unas metas intermedias e unos controles intermedios, cando chegue un ano e ti non seas capaz de completar unha maratón, frustraste. A frustración vai ser tremenda. Pero si ti dis, vale, pois entonces dentro de 6 meses vou facer unha media maratón e dentro de 4 meses vou facer unha carreira de 10 kilómetros. Entonces ti tes un objetivo a 3 meses, aínda que tes un objetivo final dentro dun ano. Vaste entrenando. O día que ti consigues facer esa maratón, esa primeira carreira de 10 kilómetros e consíguelo, dache tal subidón, claro, que despois xa directamente te estás apuntando a media maratón de 2 meses despois. Sí. Entonces é a forma de alcanzar esos objetivos a mediano largo plazo. Entonces, ti cando traballas con unha empresa, como fas para poñer esos objetivos e aparte que sean medibles? Mira, o primeiro sempre é saber un pouco en que momento se encontra a empresa
é o empresario que leva esa empresa. E a donde quere chegar, donde se ve, non? Para tomar decisións e pasar Acorde, esos números claro. claramente totalmente realistas, non? Porque si eu estou falando de números e de chegar e de alcanzar esos objetivos en base á realidade, pois temos que baixar esa visión ao terreno. Facela tangible, non? Exactamente. Entonces, tamén é importante coñecer os medios que ten a empresa a nivel informático, a nivel de personal, a nivel de formación, para que poda alcanzar eses objetivos. E unha vez que vemos que temos a base, os recursos todos que fan ben montados, pois pasamos á estrutura numérica para preparar esos presupuestos e alcanzar eses objetivos. Encántame porque tal e como contas parece facilísimo e nada, xa me estou motivando eu, xa co controlo da maratón e tal, xa me sinto ahora motivada para emprender tamén. Entonces, bueno, vendo que tes unha larga trayectoria, moita experiencia e que sabes do que falas, propóñoche un pequeno xogo. Eu Veña. vou dicirche algunhas frases típicas que se suelen escoitar así no mundo empresarial e ti disme se é un mito ou se é unha realidade e explícasnos o porqué. Vale. A primeira que che lanzo é: se gañas máis de 40.000 euros, xa debería ser unha SL. Mira, como che comentaba ao principio, o número clave, sabe, non é só o número clave de 40.000. Non hai un número universal para Non hai- todo o mundo que é chegar a esa cifra e xa está. Exactamente, Hai porque máis hai que saber factores. esa realidade que hai detrás. Se ti vas a invertir para crecer, xa non vas gañar eses 40.000. Entonces, a nivel de temas de impuestos, cambia un pouco a decisión. Va un pouco máis en función dos riscos que ti queras ter, e despois, se tes unha ganancia, e esa ganancia é sólida, é recurrente, porque podes ter un ano Un pico, pero que despois- e despois o ano seguinte non, porque o teu traballo non é estable. Entonces, hai moitos factores que evaluar a hora Claro. de tomar a decisión de pasar a SL. É claramente un mito. Entonces, a figura do controller é un luxo, é só para empresas grandes. Sí, o perfil do controller nace nas empresas grandes, porque o controller o necesitar toda unha experiencia, pois é Dentro da empresa, dentro da como empresa, é decías. suposto que está, é dicir, é un coste grande para a empresa. Entonces, é un perfil que teñen no interno as grandes empresas. Sin embargo, eu recalco a importancia de facer os presupuestos, de medir, de alcanzar os teus objetivos. As empresas grandes non comenzaron sendo grandes, comenzaron sendo pequenas e dando pequenos pasos, e probablemente cando iban a cegas deronse de conta que por aí non iban a alcanzar e empezaron a tomar medidas para controlar os seus números, os seus rendimientos. E foi o que os levou a ser grandes a posteriori. Exactamente, é o que os fai ir grandes. Por eso eu véxolle valor ao traballo de controller e ofrezo a empresas que son un pouco máis pequenas e queren medrar con cabeza. É dicir, queren, pois eso, ter igual ese servicio e ter ese control, porque por moito que ainda que sea menos volumen, é importante tamén ter ese control. Exactamente. E o seguinte, esta xa é, vamos, a repera, que é canto máis vendes, mellor che vai o negocio. Mira, comentábamoslo antes, non? Non sempre canto máis vendes e canto mellor vai o negocio. É verdad que se ti estás vendendo moito, tes moitos clientes ou tes moita facturación, quere decir que o mercado está confiando en ti. Algo faz ben. Exactamente. Unha parte estás cumplindo. Exactamente. Algo estás facendo ben, pero hai que revisar si estás ganando. Non? Entonces, conozco empresas que me han chamado dicindo é que eu estou facturando doble, é que eu estou facturando, é que estou me vindo arriba e estánme chamando para ofrecer máis, pero a gestoría non me está dicindo Non me está dando boas noticias claro, na parte... Claro, outra vez o que comentábamos antes, porque non estabas calculando ben os teus costes e nada, pois simplemente esas empresas, sendo conscientes de eses datos claves, recalcularon os seus presupuestos e hoxe en día siguen crecendo, pero ben tendo beneficios. Exactamente, e controlando, que todo leva a palabra control. Sí. Formarse en finanzas e perder o tempo. O importante é centrarse en vender, en producir. Mira, todas as empresas teñen unha cadena. É dicir, ti non podes salir a vender moito si lo que vendes lo fabricas e non tes infraestructura para producir. Certo.
Porque eso pode dar lugar a un Exactamente. desasusto. Ese ti produces e vendes e non tes unha persona na oficina que che faga as facturas para que esa persona cobre, non volve a entrar o dineiro na caixa. Entonces, todas as empresas teñen un circuito donde todos os seus puntos son importantes. Fundamentales. Son fundamentales. E pararse a analizar os datos e os números para tomar as mellores decisiones, eu digo que 15 minutos a semana parándote a mirar os números ou media hora ao mes parándote a mirar os números fanche tomar muchas mejor decisiones e perder aforrar realmente, sí, ou gañar moitísimo tempo. Invertilo ben invertido, non? Exactamente. E a última que che lanzo é: os números son cousas do asesor, non do empresario. Sí, esa é unha forma cómoda de pasar a papeleta e non querer aprender, sí, pero non, a empresa é túa e ti eres responsable de todo o que pasa na túa empresa, en producción, en ventas e en números. Non pode ser algo alleo a ti, aínda que sea un servicio externalizado, sabes? E útil, non quita que non poida ser útil. Pero... Exactamente, ti tes que defender os teus números e saber tomar decisións, o sea, o asesor podeche dicir, creo que ha chegado o momento de que invertas nesa máquina que queres. A decisión tela que tomar ti. E o riesgo polo ti. E como vas a afrontar esa inversión é túa, co cual ti tes a última palabra. É fundamental que entendas palabra. de que falas co asesor, falar o mesmo idioma, polo menos. É importante saber un poquinho de todo. Ti imagínate que tes unha empresa e queres subcontratar unha empresa que che faga o marketing e que fagan un marketing que non vai acorde a túa filosofía, claro, cultura empresarial, o teu estilo, o teu tal. Non, ten que ser consono. Ti tes que supervisar que esa persona que che fai a publicidade ou tal faino entendendo o teu estilo e ti te sintas identificado e que te representa a túa empresa, non? Se ao final a formación creo que non sobra en ningún aspecto, sobre todo nesta parte de que falamos de números, básica, realmente básica. Aprendemos todos os días de todas as formas, co cual capaz que temos asociado a palabra aprendizaje a estudiar, sentarte detrás dun pupitre, chapar, ter libros... Que se non tes unha carreira non tes nin idea, vamos. E ao mellor realmente pois a trayectoria no mundo empresarial xa che dou esas nocións que ten outra persona que veña da vía formativa tradicional. Vamos. Exactamente. Xa estamos chegando ao final, pero gustaríame dar así algúns consellos para algún autónomo que nos poda estar escoitando e que se sinta un pouco perdido cos números. Entonces, se tuveras que resumir un consello para ese autónomo que se sinte así un pouco máis desubicado cos números, cal sería? Un consello difícil, é un reto. Sí, a ver, resumir non entendo que é complicado. Pero en tema, mira, en tema de costes, eu diría, calcula cal es o que chamamos o punto de equilibrio, ese mínimo que ti necesitas facturar para cubrir os teus costes, sí? E plantéatelo como objetivo mensual. E de aí para arriba, empezar a medrar. Quero decir, non vendas o teu traballo nunca por debaixo do coste, porque perdes e despois subir de precio é moi difícil. Entonces, analiza ben cal é o teu punto de partida a nivel de costes, cal é o teu punto mínimo. Por exemplo, eu son autónoma e eu pinto paredes, vale? Cal é o meu coste mínimo? Pois eu necesito ganar todos os meses o mínimo para sacar un salario. Correcto. E pagar a pintura, co cual teño que facturar mínimo, vamos a decir, 3.000 euros. Pois ese ten que ser o teu primeiro objetivo. E de ali para arriba, ir subindo e despois tomando pois outras decisiones que darían para outro podcast. Sí, me imagino que ese é só o principio, que hai moito máis. Pero gustoume que dixeches de non vender o teu traballo por o menos do que vale, porque eu creo que a veces sí que se peca neso, sobre todo cando estás empezando, que todos queremos pois facernos un hueco no mercado e a veces tomas esas decisións que non son as correctas realmente, ainda que no momento pensas que sí. E ora indo un poquinho máis alá, pois unha pequena empresa que quere dar ese salto a medrar un pouco máis, a profesionalizar a empresa e a convertirse nunha empresa grande, que consello lle darías? Pois mira, un bo asesoramiento vale moito máis que cualquier decisión tomada por intuición. Entonces, cando analizas os riesgos, sabes, documentarte o máximo posible para que eses riesgos sean calculados. É mellor ir medrando paso a paso que lanzarte a por todas e despois llevarte un disgusto que che desmotive. O emprendimento é un reto. Entón é mellor ir paso a paso e ir descubrindo, claro, e ir descubrindo
ten os seus partes agrios e ten os seus partes dulces. Entonces, ir medrando poquinho a pouco e madurando pouco a pouco Sí, o aprendizaje tamén que vas tendo ti. Pues, exactamente, como empresario. exactamente. Como pode contactar contigo alguén que queira pues, mellorar esa parte financiera, que queira ter este control dos datos? Mira, eu invitolle a todas as persoas que nos están vindo hoxe a que me sigan a través das redes sociales, de LinkedIn, de Instagram, e máis a través da miña página web, que deixaremola todo escrito na parte de abaixo, que sigan aprendendo, que sempre estou publicando tips que poden dar valor a todas as empresas e os empresarios, e a través de ali, pois xa DM, mensajes, e me contactan para seguir falando, compartindo as experiencias de cada un de vos. Está ben o que des de dar tips así sueltos en formatos pequeniños, que ao final as redes móvense en eso, porque é certo que ao mellor estás ca sartén facendo a túa tortilla, e nese momento que sacas o móvil, que ao mellor podrías estar vendo calquera cousa, pois igual sale un vídeo de Sui explicando uns tips para fazer un bo presuposto ou algo así, e nunca se sabe, pois que hai momentos e momentos para aprender, e con eso que te ofreces aproveitanse todos no día e todos os días podes aprender algo co teu formato. E agora sí, para non perder a tradición no podcast, como sempre, vamos a acabar cunha serie de preguntas rápidas para conocerte un pouco máis a ti, a Sui como persona, vale? Entonces, lanzoche a primeira. Película ou serie favorita? Mira, unha das mis películas favoritas, ou a miña película favorita, é unha peli infantil, é Monstruos S.A. Me encanta. Pero de empresa, Ti sempre enfocado, porque claro, empresas que... exactamente. É que, pero justo desde que é pequena, sabes por que me gusta? Por o mensaje de ganar. Sí. Sabes? Vinimos nunha sociedade, no mundo empresarial, donde en cada intercambio un gana e outro perde. Eu penso que non, que sempre pode haber a posibilidade de ganar. De que ambas partes salan beneficiadas. Exactamente. Simplemente, como as cousas van ben, non cambiamos e pensamos que nas podemos mejorar. Esta película, dunha forma fabulosa, sabes, a través da fábula, móstrache que sí se pode alcanzar o ganar. Unhas veces descúbrese de forma casual e outras veces porque os empresarios somos uns casurros e queremos conseguir pois que ganemos todos. E a mí gustame un pouco esa filosofía e intento transmitila sempre ás empresas a que vou. Que todo ten que ser un gañar. Pues moi boa filosofía, nunca me parara a pensar que Monstruos S.A. tuvera ese trasfondo, pero en realidad sí, pero teño que volver a vela para fijarme máis en esos detalles. Unha actividade que che relaxa completamente? Bueno, ahora estou practicando o yoga, a verdad que axúdame moitísimo a relajarme, a encontrarme nese momento de aquí e agora. E desconectar o mindfulness, non? Sí, Que está... sí, e conseguir ese momento mindfulness que me resetea todas las semanas. Necesario tamén. Sí. Importante para volver a tope na E o senderismo encántame tamén. Pois mira, será por sitios en Galicia para facer... Aquí é fácil. Sí. E o teu lugar favorito para desconectar? A naturaleza. Sin duda, eses paseos de senderismo ca naturaleza axúdame moito a desconectar. Sí. E agora, importante saber, tes algún talento oculto que, bueno, agora xa non vai ser oculto se non lo contas, pero... Encántame bailar. Eso oculto non é, porque xa che vin, xa sei que non é oculto, porque según sona a música, xa te desvelas. Pero bueno, creo que os que estamos aquí presentes pecamos de ese... Sí, certo. Non é oculto, pero é talento. Sí, é un talento, que... sí. Bueno, gustan as manualidades, poderíamos decir, sí. E a túa comida favorita? É difícil elegir, porque hai moitas cousas ricas no mundo. É difícil elegir, sí. Mira, eu creo que cada vez me gusta máis o churrasco. A ver, unha boa gallega que se precie, que ti ahora eres moi gallega, pois pues, obviamente che que gustar o churrasco. Sí, sí. Bueno, unha boa arepa tamén, Bueno, hai que tirar un poquinho para as raíces tamén. Corazón dividido, sí. E o paladar tamén. Sí, por supuesto. Tes algún deporte, ao margen do baile, que nos decías, algún deporte que che apasione, practicar ou ver? Practicar, non, ahora mismo non. Bueno, co yoga pues, é unha parte tamén física e mental, é unha combinación. Sí, é unha combinación. Diríamos que ese sería hoy en día o meu deporte que practico. Sí, e ver encántame a Fórmula 1. Sí? Sí,
encanta. Bueno, este sí que me acaba de sorprender. Ves, Sí. do baile non, porque iso no do culto non tiene nada, pero do Fórmula 1 sí. O da Fórmula 1, sí. Sí, sí, ves, sí. ti sempre calculando tempos e todo. E as ao carreiras. límite. Entonces, claro, aí Sí. tirache. Teño anécdotas de correr por Florencia buscando unha tele para ver a salida da Fórmula 1. Ostras. Quen iba a decir? A viaxe dos teus soños, cal sería? Buf, mira, fai pouco fixen este exercicio ca miña filla e coincidimos nos destinos Sí. porque teño pendiente un viaxe a Australia, porque teño familia ali, pero claro, como é no outro lado do mundo, Claro. pois é un reto. Teño moitas ganas de volver a Venezuela, que fai moitos Normal. anos que non vou ali, e volvería a Canadá, que estuve fai 2 anos, está mi tía e miñas primas ali, e quedamos namoradísimos. O sea, temos Pois xa sabes, propuestos a volver. marcarte a medio largo plazo e ir cumplindo pois os cheques do medio para chegar a ese objetivo. Exactamente, como unha maratón, sí, señor. Exacto, xusto. Ese sitio que volverías sin dudalo, entendo pois que me dis Canadá, bueno, Sí. e Venezuela, por suposto, que son as túas raíces. Sí, sí, pero bueno, si me dis un sitio no que volvería mañán, que se estuve volvería a Canadá, sin duda. Pois collo o consello, que non estuven. Un recordo bonito, o teu recordo favorito da infancia? Buah, as navidades en familia. Sí, As navidades en familia, porque é unha familia chea de primos, a correr pola casa da miña tía, as navidades en familia Isto de película total, non? Donde se Sí. xunta toda a familia na mesma casa e Sí. entre caos e felicidade. Tal cual, Sí. tal cual, tal cual. Non sabíamos lo felices que éramos. Sí, é verdad. E a última xa, pois, cal é o obxecto que non pode faltar na túa vida? Obxecto. Mira, cando emigras, eu creo que desprendeste de todo. O material e deixaste, é do... Sí. É moi difícil ter un objeto o que te aferres. Pero bueno, penso que dependendo un pouco do momento do que estea, sempre teño amuletos que me acompañan un pouco na fe. Sabes? É algo O sea, que... Sí, o mellor aquela te reforza. medallita que me regalaron cando eu era pequeña, que tiña guardada, que a poño neses momentos donde sento que necesito agarrarme un pouco a la fe, ou quen dice a medallita por poñelo da parte religiosa, pois teño unha pedra que vai un pouco Pero máis... sí que che gusta ese misticismo, bueno, Sí, que vai un ese pouco máis simbolismo asociada que che dá a esas tranquilidade. raíces chinas e dis ti, bueno, pois mira, recórdame desta anécdota do meu abuelo e quero tela, sí. Claro. Moi ben, pois moitas gracias, Usui. Eu creo que foi un podcast moi interesante. Eu dame pena non haber tomado notas, pero como queda grabado, estou tranquila que o podo ver despois. Bueno, darlle as gracias obviamente ao Concello de Outes por permitirnos estar aquí no Centro de Emprendemento, que estamos de luxo, verdad? Estou moi cómoda. Unha pena que xa acabamos, pero Alégrame. estou moi ben. Así que nada, moitas gracias, Usui. Gracias a vos, gracias a Barodrón por la invitación. Gracias a ti, Melanie, por hacer tan cómoda esta entrevista.